cando o soño pon fin os membros cun doce sopor, e cando o corpo en profundo repouso está tendido, entón parécenos estar expertos e facer tamén de nosos membros uso. Queremos ver o sol e a luz do día en medio da noite tenebrosa, en unha peza estreita e ben pechada, mudar de climas, mares, montes, ríos, e atravesar a pé terras chás grandes, e no profundo e xeral silencio da noite parecer oír uns sons, e en silencios responder acordes.